O elevado número de cans censados en Boiro, preto de 2.500, levou o Concello a habilitar o primeiro parque canino no municipio. Será na rúa Manuel María, nunha parcela de titularidade municipal situada ao carón do Parque da Cachada. Desta forma, o que facemos é zonificar os usos tamén e dar novos servicios a estes veciños e veciñas, ao igual que xa fixeron desde fai anos outros concellos como pode ser o de Ribeira, Vila García ou Santiago de Compostela. En Boiro hai censados máis cans que nenos menores de 14 anos, entonces, bueno, creo que desde logo vai ser un servicio utilizado por moitas persoas, xa que é solicitado por moitas outras. O acondicionamento da parcela suporá un investimento próximo aos 30.000 euros. Estará delimitada por un valado perimetral e contará con xogos para mascotas, bancos, papeleiras e unha fonte dobre. Se consigue reducir os excrementos caninos na vía pública, tamén é unha zona de esparcimiento para os cans poder estar libres dentro do recinto, vai a ter todos os servicios que require este tipo de instalacións como bancos, fontes e iluminación e, bueno, este é o principio do primer parque canino, non? Sabemos da importancia, o que temos que ir pouquiño a pouco tamén buscando outros lugares estratégicos para poder montar este tipo de instalacións e, bueno, vemos como Boiro día a día vai crecendo, se vai dando servicios dunha grande ciudad ca calidade de vida de un pueblo e así o estamos demostrando, non? O Concello agarda que a nova instalación estea operativa de cara ao Nadal, posto que o prazo de execución do proxecto é de 2 meses.